non contábamos con este premio, gracias a todos. Primeiro, eu quería facer un chamamento aos meus compañeiros. Eles son os que cantan. Quero que subades todos aquí. E mentras suben os meus compañeiros e amigos, teño que decir que, bueno, gracias ao Concello, gracias aos concelleiros, gracias ás nosas familias, gracias aos nosos amigos, gracias a todos, porque sin vos nós non seríamos nada. Non, sin vos, sin a cultura de Cangas, sin as cancións de Cangas, nós non seríamos o que somos, nin podíamos hoxe recibir este galardón. Tamén pido, por favor, ás mulleres, que son os que os tedes que aturar durante estes 32 anos, que subades aquí, por favor, porque o premio tamén é vosso. Subide con eles. Subide porque vos tamén, ainda que non cantedes, sodes as que os tedes que aturar todos os días, as que os quedades solas na casa mentras nos estamos ensaiando. E como non, as viudas e os fillos dos componentes que non están con nós e que nos han transmitido toda esa cultura, por favor, subide arriba, porque vos tamén é voso este premio. Eu quero dicir unha cousa. Cangas, por favor, pedimosvos unha cousa. Seguide cantando. Seguide cantando. Si vos non o facedes con vosos fillos, con vosos netos, inda que sea a hora do café, no coche, donde sea, transmitidelle esa cultura, porque sin Cangas non canta, non somos nada. Vamos contando unha cousa, levamos 32 anos e non todos os días son iguales. Hai quen lle apetece vir, fai mala noite, están de tronos, non vou ao ensaio, pero non, toda esta xente ven inda que trone, é igual, o ensaio é o ensaio, unha causa, outra cousa é a enfermedade, pero sempre estamos aí e procuramos levar o nome de Cangas por todo o mundo, por todo donde vayamos. Queremos primeiro Cangas, elevar o nome de Cangas donde podamos o máis alto posible. Eu sinto-me orgullosa de ser a presidenta de todos estes amigos e compañeiros. Gracias por todos estes 32 anos. Os, por desgracia, vimos de despedir a un. E ainda estaba na iglesia e diante do cadáver. Ainda me acordaba das bromas que facía Kiko. E de tal, e veña, das noites, porque levamos unha actuación onde tuvemos que dormir en Puente de Eume, e non sabedes a que montaron pola noite. Non podedes imaginarnos. Todos contentos e felices, é un recordo que hoxe decía, eu estaba despedíndonos e decía, Kiko, canto bo nos deixache e cantas sonrisas nos deche. Gracias.